Bueno, estamos hoxe aquí convocados pola Consellería de Infraestructuras e Vivenda para un anuncio do inicio da licitación da prolongación da autovía da Costa da Morte, 5,5 kilómetros. Digo autovía por decir autovía porque non é autovía, realmente vai a ser un corredor, é unha promesa incumprida de 17 anos que dixo a Xunta de Galicia que iba a cumprir ca bisbarra da Costa da Morte e coa bisbarra tamén de Bergantiños e rematar a prolongación da autovía da Costa da Morte, que, por certo, é un proxecto con selo netamente socialista do bipartito presidido polo Emilio Pérez Touriño, que cando Feijóo chegou á Xunta de Galicia no 2009 decidiu paralizar. Por tanto, nós no Parlamento seguiremos reivindicando a finalización da autovía da Costa da Morte hasta Verdoias como proxecto orixinario con selo socialista. E, sobre todo, tamén reclamamos algo que é moi incoherente do PP de Galicia, que piden a transferencia gratuidade da AP9, competencia do Estado, pero resulta que a autovía da Costa da Morte, que é titularidade da Xunta de Galicia, segue a manter unhas peaxes abusivas no tramo de Carballo e Coruña. Por tanto, tratando como veciños e veciñas de segunda tamén a estas comarcas. Nós, evidentemente, seguiremos no Parlamento traendo todas as iniciativas exixindo a finalización da prolongación da autovía da Costa da Morte tal e como estaba prevista no proxecto socialista.